Auditorio de Vilagarcía acolleu o 5º encontro asociativo xuvenil EMAX, que reuniu na Vila Arousá a máis de 1.200 membros de asociacións xuvenís de Galicia e do norte de Portugal. Nesta cita, os mozos e mozas representantes das entidades xuvenís tiveron a oportunidade de mostrar o seu traballo asociativo, así como de intercambiar experiencias e ideas. O encontro foi organizado pola Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado e polo Instituto Portugués da Xuventude, en colaboración ca Federación Nacional de Asociacións Xuvenís de Portugal e a Confederación de Empresarios de Galicia. O financiamento correu a cargo da Unión Europea a través do proxecto xuvenil Emprende do Programa de Cooperación Transfronteiriza Galicia Norte de Portugal. Asociacionismo e participación é fundamental na mocidade porque a través del se adquire unha serie de competencias e coñecementos. A través do asociacionismo e da participación e hoxe nesta mostra hai moitísimos exemplos de liderazgo xuvenil, de emprendemento xuvenil, de mozas e mozos que tomastes a iniciativa e que hoxe vades a mostrar aquí os vosos proxectos que emprendestes. O EMAX diríxese de maneira principal a membros de asociacións ou grupos informais que teñan levado a cabo proxectos en común ou que estean pensando en desenvolver accións de emprendedurismo. Mas tamén se puideron anotar aqueles mozos e mozas particulares interesados en comezar un proxecto social ou económico. Este foi o primeiro encontro asociativo que se celebrou en Galicia despois da posta en marcha do novo modelo de participación xuvenil, formado polos programas Iniciativa Xove e Voluntariado Xuvenil. O primeiro destes programas de apoio á participación xuvenil, Iniciativa Xove, está en vigor dende 2010 e substitúe a antiga orde de subvencións a asociacións co obxectivo de facelo máis aberto e menos burocrático. De feito, esta quinta edición está baixo o marco dun foro internacional, dun foro que se chama Emprende, que aposta por desenvolver, por informar, por compartir, por asesorar para que os mozos podan convertir as súas ideas, os seus proxectos sin tanta burocracia nun proxecto de traballo, nun proxecto, en definitiva, de futuro para eles mesmos. Eu creo que é unha oportunidade única que se está celebrando en unha fermosa cidade como é Vilagarcía e, sobre todo, máis importante, eu creo que é unha oportunidade única para que miles de mozos que os se atopan aquí puedan ter ese intercambio de experiencias e intercambio, sobre todo, de oportunidades entre ambos os dous lados da fronteira. Os asistentes á primeira xornada do encontro Mostra de Asociacionismo Xuvenil de Galicia e o norte de Portugal, EMAX, tiveron a oportunidade de participar en distintos tipos de actividades estruturadas por áreas: área Emprende, área Asocia e área Inicia. Nestes espazos, os mozos e mozas puideron involucrarse en mesas de asesoramento tanto a nivel de emprendedor como de asociacionismo. Deste xeito, os interesados consultaron as súas dúbidas e recibiron información de carácter laboral, fiscal ou financeiro da man de especialistas na materia. Os interesados en poñer en marcha unha asociación tamén contaron con axuda técnica para realizaren os seus proxectos. Tamén se celebraron diversos seminarios de traballo, conferencias e mesas redondas en torno ao asociacionismo ou de habilidades e iniciativas. Entre eles destacan as tituladas Aprendendo talento, como triunfar rompendo moldes, os ingredientes dunha empresa xove ou ideas frescas para líderes. Dentro da oportunidade que temos agora de ter nesta xuntanza, coñecer os proxectos que están a desenvolver os mozos de ambos os dous lados da fronteira. A verdade é que é gratificante ver como os mozos están implicados non só en acción de voluntariado, sino tamén en accións que teñen que ver ca cultura, en accións que teñen que ver tamén ca empresa, por non decirlo, en accións que teñen que ver ca solidaridade, co seu compromiso, mesmo cas cidades nas que están a vivir, proxectos que están a desenvolverse vencellados a unha xuventude máis activa, máis sá, máis solidaria. En definitiva, de alguna maneira, a Xunta de Galicia ten agora a oportunidade de amosar que o noso compromiso vai non por impoñer, non por decir o que teñen que facer a mocidade, sino porque os mozos podan desenvolver os seus proxectos.
O EMAX puxo a disposición de cada entidade xuvenil participante un espazo para a exposición de ideas, actividades e proxectos con zona de stands das diferentes entidades e colectivos participantes. Tamén existía un espazo multimedia para a exposición dos traballos de creación e divulgación realizados por mozos e mozas. No exterior desenvolvéronse actividades de ocio alternativo para os mozos e mozas con programas de multiaventura, rotas en galeón e dorna pola ría, talleres de grafiti ou actuacións musicais, teatrais, de monólogos e de maxia. Unhas actividades que tamén son realizadas por xente nova nunha mostra de talento, emprendedurismo e creatividade xuvenil. O orzamento destinado a esta orde de axudas aumentou ata os 695.000 euros este ano, o que significa un incremento porcentual do 55% con respecto ao exercicio de 2009. Grazas a esta reformulación, actualmente poden optar a subvencións os grupos informais de mozos e mozas, sen ter que estaren constituídos en asociacións, se cumpren o requisito de contar como mínimo con 5 persoas de entre 18 e 29 anos. Incrementamos a subvención en preto dun 57% para que, sendo iniciativamente, sendo no principio unha asociación, no futuro poida convertirse nunha empresa. Outra das novidades é que, dende o ano pasado, os solicitantes poden pedirlle á Xunta un adianto económico do 80% sobre a cantidade total da axuda concedida. A finalidade desta modificación é impedir que a falta de liquidez sexa un obstáculo para levar a cabo unha boa idea. Todas estas novidades conseguiron que en 2011 participasen en Iniciativa Xove un total de 269 asociacións ou grupos informais. En canto ao programa de voluntariado xuvenil, este ano convocouse por primeira vez con carácter experimental. Nesta primeira fase de desenvolvemento da iniciativa, a Consellería de Traballo e Benestar destinou 90.000 euros para distintos proxectos presentados por 21 concellos e 29 entidades, o que supuxo a mobilización de preto de 150 voluntarios. Estas persoas que traballan de maneira altruísta están a levar a cabo máis de 6.000 xornadas de acción voluntaria.